Ben, moi bo día, día 1 de setembro, o certo é que é un día de inicio de moitas cuestións, de inicio de actividade escolar tamén, pero é un día en que o Bloque Nacionalista Galego quere aproveitar para dicirlle a este goberno, transmitirlle a este goberno que hai que coller un ritmo de traballo moito máis intenso, sobre todo nesta etapa de crise sanitaria, de crise económica, que preocupa a moitas veciñas, a moitos veciños e que provoca moitas tensións, moitos problemas, por incertezas, por inseguranzas económicas, sanitarias e tamén moitas dificultades económicas para moita xente deste concello. Por iso queremos comezar este mes de setembro solicitando unha reunión urxente da alcaldía cos grupos políticos para negociar os orzamentos de 2021. Son uns orzamentos que teñen que estar á altura do que Santiago precisa nestes momentos. Só se comezamos poderemos cumprir os prazos e conseguir que sexan verdadeiramente de consenso, que non sexan como aconteceu o ano pasado, a última hora, que non se nos quere dar o borrador, que simplemente se recollen as nosas propostas, senón que coñezamos con anterioridade cales son as propostas do goberno e que teñamos tempo para estudar esas propostas e para facer as propostas dos distintos grupos. Por tanto, esa entrega dese borrador previo ten que ser con tempo e entendemos que non só debemos de estudalo e de coñecelo e de participar nesa elaboración deses orzamentos fundamentais para Santiago de Compostela os grupos políticos, senón que ten que abrirse a participación veciñal. Infelizmente, non vai poder xa facerse polos prazos, entendemos, algo que o BNG reclamamos, que é que os distintos consellos de participación sectoriais, educación, sanidade, cultura, puidesen valorar, decidir, poder opinar e ver cales son as prioridades. Porque, quero aproveitar para reclamalo máis unha vez, que o goberno continúa sen convocar por primeira vez os consellos de participación deste concello. E continúa sen facelo, a pesar de comprometerse a facelo, primeiro a inicios de ano, pero que xa nesta vez imos chegando, imos chegar ao remate do ano 2020 e creo que van a estar sen convocar eses consellos de participación que terían que recoller as propostas sobre os distintos ámbitos territoriais, coñecer cales son as prioridades. Pero cando menos poden convocar o Consello de Participación Veciñal. Ese sí que, cando menos, poden facelo e poden aí recoller as achegas que se teña que facer desde o asociacionismo, desde o tecido asociativo para os orzamentos. Por outra parte, queremos instar tamén ao alcalde a que convoque canto antes o debate sobre o estado do concello. Un debate que é preceptivo todos os anos, agás os anos electorais, e que sería lóxico que houvese antes de aprobar os orzamentos, porque aí podemos facer un diagnóstico, na medida do posible, poder partillar ese diagnóstico común a respecto do estado do concello e estaríamos en moitas mellores condicións para abordar eses orzamentos que, desde a nosa perspectiva, deberían ser uns orzamentos de consenso e uns orzamentos que servisen para axudar aos sectores máis desfavorecidos por esta crise. Para alén de que é lóxico que o goberno nos presente xa as súas propostas, estamos agardando por elas, esperemos que fixesen os deberes durante esta etapa e que poidamos ter ese borrador para ser entregado nos próximos días por parte do goberno. O BNG vai centrar as súas demandas en melloras fiscais, ambientais, sociais e tamén urbanísticas con prioridade no ensino, na cultura, no deporte e na protección social, tendo moi en conta este contexto de emerxencia social. O BNG vai continuar solicitando cuestións que vimos reclamando desde hai anos, moitas delas que foron aprobadas en pleno, mais que non se levaron a cabo, e outras como continuidade lóxica de peticións que fixemos nestes últimos tempos de emerxencia económica. En concreto, entendemos que hai que reformular as axudas ao comercio e hostelería, pero que hai que darlle continuidade ao programa de apoio ao comercio e hostelería cunha reformulación de como deben ser esas propostas e tamén hai que facer ese plan de revitalización cultural que levamos demandando unha e outra vez, coa revisión e a duplicación como mínimo orzamentariamente das axudas que se fan tanto a empresas como a asociacións culturais.
Temos tamén en riba da mesa distintas propostas do ámbito fiscal, axudas para as familias en situación de monoparentalidade. Todo isto, ademais, foi xa aprobado, acordado no Pleno e, ademais, foi negociado nos últimos orzamentos e quedou en riba da mesa que quedaría para estes. Axudas para familias en situación de monoparentalidade e que houvese un pagamento por utilización de dominio público ás empresas eléctricas. Algo tamén aprobado por unanimidade neste Pleno e que ten que ter a súa incorporación ás ordenanzas fiscais. Tamén algo acordado, e ademais que tamén estaba comprometido para desenvolver, é o servizo de control e seguimento dos contratos externalizados. Se non hai un servizo de inspección, de control e seguimento, pois pasa o que acontece agora, que temos, por exemplo, no contrato do lixo, continuos incumprimentos, non se recolle, non sae nin todo o persoal, nin toda a maquinaria que ten que sair, ao final temos unha cidade e un concello sucio e onde non se cumpre aquilo que aparece nos pregos. Tamén temos en riba da mesa cuestións que foron aprobadas nos orzamentos xa anteriores, como os parques cubertos para as Fontiñas, para o Castiñeiriño, para Santa Marta, ou a nova cuberta para a piscina de Sar, algo que o Bloque Nacionalista Galego reclamou de maneira insistente, que non se realizou no seu momento e que había o compromiso de que se levase a cabo. En este contexto de emerxencia social, entendemos que o novo centro para persoas sen fogar tamén ten que ser unha realidade. Ao final pasou un ano, non sabemos nada de como está ese proxecto, queremos que ese proxecto sexa unha realidade. E tamén desde unha perspectiva dese inicio de curso que temos nestes momentos e das dificultades que van ter as AMPAs para facer as actividades extraescolares, prácticamente o que nos imos encontrar é que non vai haber AMPAs que realicen actividades extraescolares, unha competencia que tiña que ser da Xunta de Galiza, que tiña que exercer a Xunta de Galiza, mais que unha vez que non a fan e que as AMPAs levan facendo de maneira voluntariosa, con moitísimo esforzo, con moito traballo, entendemos que nestes momentos ese plan de actividades extraescolares debe asumilo o Concello. Xa o levamos tamén, xa foi aprobado en pleno, que haxa un plan integral de actividades extraescolares que faga factível que todos os centros educativos teñan distintas actividades a que acollerse e que nesas actividades, que deben ser variadas, diferentes, englobar cuestións relacionadas con cultura, con patrimonio, con natureza, con educación física, debe haber un especial fomento da lingua galega, da utilización da lingua galega como elemento central a promover. A parte desas cuestións, hai temas que acordamos o conxunto da corporación, como ese plan de saneamento e abastecemento do rural, que hai dese plan e cal é a cantidade que vai aparecer tamén nos orzamentos. Ou plan de melloras de distintos barrios que estaban tamén encamiñadas e que tamén foron aprobadas en pleno. Plan de mellora urbanística e accesibilidade do barrio da Estila, plan de rehabilitación das Fontiñas, actuacións pendentes na Rúa do Valiño, a segunda fase do proxecto de Sar, para darlle continuidade a Patio de Madres e Castrondouro e que chegue até a calzada de Sar, a terceira fase da obra dos Vasquiños, para que chegue desde a Pastoriza á Praza da Paz, a recuperación do patrimonio da Lavacolla e outros temas que, desde a nosa perspectiva, tamén sempre estiveron aí e nós imos reclamalos unha vez máis, como a recuperación da residencia para o conxunto da poboación, o acondicionamento do campus sur, que non pode ser un aparcadoiro de coches, que ten que ser outra cousa, e, sobre todo, a cesión do uso das instalacións, tanto deportivas como culturais, para tamén utilización da veciñanza de Santiago. Ese necesario acordo coa Universidade de Santiago a ese respecto, sobre o que, ao final, non se acaba materializando nunca, e seguimos tendo unha zona do campus sur, desde logo convertida en todo aquilo que non debera ser de espazo verde, de espazo de ocio, de espazo de lecer e de aproveitamento deportivo e cultural para a sociedade compostelá. O BNG continúa tamén facéndose eco da reclamación de moitos comerciantes do ensanche para que haxa un aparcadoiro público no ensanche.
ese aparcadoiro tamén factible para que hai proxectos para facer, e a realización do proxecto para crear tamén unha planta de compostaxe. Creemos que a liña ambiental ten que ser un elemento fundamental, agora que moitísima xente se lanza aos parques, ás zonas verdes, a pasear, que está moitísimo máis fora, é necesario abordar ese proxecto de recuperación das brañas do Sar, de ampliación do cinto verde da cidade. Entendemos que hai outras cuestións que están enriba da mesa, tamén que, por suposto, necesitan a colaboración con outras administracións, necesitan a implicación de outras administracións, pero onde o Concello ten que facer unha especial énfase en xestionar a construción da escola infantil e da piscina para Santa Marta, para ese barrio, xestionar tamén que poida haber ese conservatorio de danza, que tamén foi aprobado pola corporación, ou o Centro Galego de Fotografía, ou o espazo para monicreques de Cucas. Hai outras cousas que o propio Concello que ten moi pouco custe e que depende da vontade, pura vontade. Por exemplo, que esta cidade teña o necesario monumento para Ánxel Casal, para unha figura fundamental ademais neste ano 2020, que se cumpre o centenario do Grupo Nós, desa xeración onde ademais foi editor fundamental, que non aproveitemos para que haxa un monumento encargado para Ánxel Casal, é a verdade unha vergoña nestas alturas para él e para lembrar a todas as vítimas da ditadura, e que se aproveite este momento. E logo, xa simplemente, digamos, poñemos en riba da mesa algunhas das cuestións, pero o que queremos é facer énfase en que todo aquilo que non se contemple nos orzamentos ao final non se vai facer. O alcalde, teño escoitado varias veces comentar que aquilo que non se proxecta nos primeiros anos de goberno xa non se vai facer nos 4 anos. Por tanto, despois de pasado o ano 2020, se para o 2021 cuestións que son centrais para mudar algúns temas na cidade de maior servizo, maior conciliación, maior humanización. Se non conseguimos mudar iso, pois ao final os 4 anos van pasar en balde, non se van facer esas obras. Por tanto, este ano 2021 é central, e todo iso, ademais, unido ao problema que temos co coronavirus. E nós queremos continuar queixándonos do que é o escaso grau de cumprimento daquelas cuestións que aparecen recollidas nas partidas orzamentarias e que mesmo sobre as que non se fixo nada nestes momentos, pois o campo da festa do Castiñeiriño. Está claro que se non estivese non se ia facer, pero mesmo que xa estea incluída a partida, os orzamentos, de momento non se fixo absolutamente nada, como aínda está un tema tan grave como os muros da Costiña do Monte ou do Pombal sen realizar, e mesmo os muros das Fontiñas adxudicouse o pasado 4 de agosto, pero aínda non comezou a obra propiamente dita, así que todo vai moi lento, elementos, cuestións que nós puxemos en riba da mesa desde hai anos, como o aparcadoiro de Altiboia, pois está se iniciando agora no mes de agosto pasado, pero realmente hai moitas cuestións que aparecen mesmo nos orzamentos e que non se fan, e outras que, desde logo, eses proxectos teñen que comezar a ser unha realidade, ou senón non se van ver vistos nestes 4 anos. Así que nós o que entendemos é que os orzamentos de 2021 teñen que ser unhas oportunidade para o Concello e para a veciñanza, que requiren o maior dos consensos posíveis, e que iso require tempo, compromiso e vontade. Entón, o tempo ten que ser agora, os próximos 15 días entendemos que teñen que ser fundamentais, e entendemos que o Goberno ten que dar un xiro e ser transparente. Transparente como non o é coa execución orzamentaria, que non se coñece nesta altura, e ten que ser transparente e ten que ser dialogante, e ten que ser buscar ese consenso, buscar esa maneira de gobernar distinta, onde non parece que é un goberno que ten maioría absoluta e que ás veces actúa por libre, por completo, e sobre todo que non respeta os acordos plenarios. Insisto que a inmensa maioría das cuestións que eu aquí expuxen, que son reivindicacións do BNG, que o BNG leva defendendo, foron aprobadas no Pleno. Se foron aprobadas no Pleno, nalgúns casos, ademais, por unanimidade, deben incorporarse aos orzamentos para que, polo menos, poidamos comezar a ver o camiño para que sexan unha realidade. Todas aquelas que dependan do Concello e as que dependen de xestións con outras administracións, pois hai que intensificar esas xestións con outras administracións para que máis cedo que tarde poidan ser unha realidade.
E iso era o que vos quería transmitir. Non sei se hai algunha pregunta ou algunha cuestión que queirades. Xa que está tan de moda, supoño que apostades por, tamén a nivel de Santiago, un pacto por a reconstrucción, por chamarlo de alguna maneira, con todas as forzas. A ver, nós creo que xa exercemos ese pacto realmente, porque desde que se soubo que o inicio da pandemia, nós tivemos toda a oposición, creo, un grau de colaboración máxima coas decisións que foi tomando este grupo de goberno, con decisións que foi tomando no ámbito social, no ámbito económico. Tivemos un apoio grande, un apoio forte para dicir este é o camiño. O que eu entendo que se hai un pacto, se hai ese pacto fundamental, o que ten que estar baseado nas necesidades da xente máis desfavorecida e ten que estar baseado en cumprir aquilo que se acorda. E o problema é que este goberno leva dado xa moitas mostras que aquilo que se acorda no pleno moitas veces, ao final, non acaba cumprindo. Entón, nós iso é o que queremos ver, e hai unha maneira de velo moi fácil, que figure nos orzamentos. Entón, esa é a nosa maior das exixencias. Aquelas cuestións, desde logo, que foron aprobadas en pleno, por unanimidade, xa de maneira clara, pero mesmo que sexan aprobadas coa abstención do Partido Socialista, que é algo que utiliza moitas veces, pero foron aprobadas maioritariamente nesta corporación, pois teñen que darse cumprimento e teñen que aparecer recollidas nos orzamentos. Desde logo, caso de ser así, pois nós a man tendida, porque o mellor que lle pode pasar a un concello nestes momentos é que haxe o maior dos consensos. Entón, nese sentido, todo, pero tamén sabendo e mirando que queremos que algúns temas que ademais decían quedan pendentes para o próximo ano, agora non temos o estudo para o tema de que paguen o do uso do dominio público as eléctricas, non temos o estudo para esas axudas para familias monoparentais, pero estamos a favor, pois queremos que sexa unha realidade. Iso é o que imos ver, non? Ides mover ficha vos primeiro, non sei, facendo de chegar algún tipo de documento, borrador, ao Concello, ou ides esperar a que eles... Nós temos o documento preparado coas nosas propostas. A estas alturas nos fixemos os nosos deberes, temos un documento de propostas, xa digo, nestas liñas fundamentais de apoio á protección social, á protección dos sectores económicos máis desfavorecidos, de infraestructuras necesarias nos barrios, de cuestións do ámbito deportivo e ámbito ambiental e de humanización da cidade. Nos iso témolo todo preparado, pero nos entendemos que o primeiro que ten que mover ficha é o goberno. É o goberno quen ten que convocarnos a unha reunión, e non só unha reunión para recoller o que nos les teñamos que dicir, senón para decirnos as nosas previsións son estas, esta é a cantidade con que contamos e nos pensamos facer A, B e C. Ese é o lóxico, que nos den un borrador sobre o que poidamos traballar. A ficha, desde logo, para que se faga algo, está de parte do grupo de goberno. Nós xa non entendemos que xa no mes de xullo xa debía de quedar convocada a primeira xuntanza para falar dos orzamentos, se queremos que todo entre en tempo e en forma. Moi ben, pois se non hai máis preguntas, moitas grazas. Até a próxima. A ver se a próxima é xa despois dunha primeira reunión de orzamentos. Perdón. Pode concretar os prazos no que o BNG cree que deberían estar listos os presupostos? Os orzamentos deben de aprobarse este ano. Canto antes se aproben millor, porque aínda que se aproben a finais de decembro, ao final logo hai un prazo de tramitación que fai que até que pasen 2-3 meses, pois todo iso non pode ser executado, e é o que pasa, é o que acontece habitualmente. Entón, para que todo fose ben, sería bo que os orzamentos se aprobasen no mes de novembro. Se no mes de novembro se aprobasen os orzamentos, no pleno do mes de novembro, pois a comezos de ano estaríamos en disposición. Eso sería o máis lóxico, e entendo que 3 meses son necesarios para negociar un goberno. Entendemos que iso sería necesario. Claro, a non ser que se vaya por unha vía de que non se negocia nada, e xa se vai para diante. Oxalá iso sexa factible. Se pudesen facer antes, pois sería unha maravilla. O tema que eu non o vexo moi factible, sobre todo sabendo que a día de hoxe descoñecemos por completo cales son as intencións do grupo de goberno.
na ida recente de Copa Pres. Que prazo lle dá ao alcalde para coñecer o borrador? Eu creo que deben ser 15 días como moito, nos 15 primeiros días de setembro deberíamos ter todos os grupos un borrador en riba da mesa para comezar a traballar con el. Vale.